O conflito aberto pola continuidade da conserveira Tenesi Proboté complícase. A CIGA asegura que na actualidade a Xunta está a traballar co grupo romanés propietario da factoría para que se manteñan a fronte da xestión. A cambio, recibirían financiamento de fondos públicos a través do IGAPE. Para nós iso é unha mala noticia. Nós como CIGA non vamos a avalar este tipo de operacións que con fondos públicos se avale a unha empresa donde foi a que se meteu nunha situación de insolvencia que durou 2 anos aí en Tenesi, metendo unha deuda de casi 9 millóns de euros, un plan de negocio que efectivamente fracasou, como eles fixeron fracasar para meter no concurso. Non entenden por que non se tivo en conta a oferta presentada por un empresario galego para facerse cargo da conserveira. A proposta comprometíase a manter os postos de traballo e a actividade, pero o estancamento do conflito levouno a retirar a oferta. Agora, dende a CIGA, reclaman explicacións. Nos non nos vamos a opoñer a calquer tipo de proxecto que se poña en riba da mesa, pero con un proxecto viable, de futuro, e iso pasaría por manter as reunións co comité de empresa, porque ao día de hoxe non temos coñecemento absolutamente de nada, ni por parte da dirección da empresa, nin por parte da Xunta de Galicia, de que nos comenten e nos fagan traer, ou polo menos facernos partícipe de todo o que está pasando. A CIGA avisa que non apoiarán a continuidade da empresa romanesa e consideran o seu proxecto fracasado. O mércores manterán unha reunión na Xunta onde agardan recibir explicación sobre as ofertas en riba da mesa e non desbotan retomar as movilizacións. Tampouco reclamar responsabilidades patrimoniais. Si nos sale adiante o mantenimento dos postos de traballo, vamos a intentar denunciar a todas as partes que estiveron en este conflito, porque pensamos que habendo unha opción dun empresario galego que ahora mismo que temos que defender son os sectores productivos de Galiza, que tenemos que manter e apoiar ao empresariado galego, pois o que está facendo a Xunta precisamente é intentar avalar un proxecto fracasado, como dixen anteriormente, con fondos públicos. Ante esta situación, o sindicato dubida das intencións da Xunta e da empresa propietaria. Ademais, acusan o goberno autonómico de mudar a súa actitude unha vez pasadas as eleccións autonómicas.